As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a un novo directo de das Conversas da Lobeira. Neste caso, as Conversas da Lobeira, estamos co grandísimo propietario pinchadiscos no Pa Fieiro, Miguel Fieiro, e moitas cousas máis que Pa Fieiro. Benvido, Miguel, a Lobeira Today. Moitas gracias, pa. A verdad que é un placer estar por aquí. Bueno, antes de nada, como a sempre, bueno, vou presentar aquí o Miguel. É informático de profesión, pero é streamer de paixón dende hai pouquiño máis dun ano, se non me equivoco, non? Porque ven de ser ese aniversario que se foi das más e do que falaremos despois contra o final. sí. Entón, antes de nada, e como a sempre fago nas Conversas da Lobeira, sámenche os chícharos. Bueno, ben especial, sí. Así, en vez de fervidos, non, pero especial, sí, ben, sí. Especial, sábenche. Sí. Pero en cru, non eres da élite que os comentes. No. Bueno, non pertenezco a esa élite, non. Cosas pasan. Ben, outra das preguntas que adoito facer é: praia ou montaña? Sea complicada para min, porque eu da aldea na que son de montaña, pero estou a 500 metros da playa, entonces sempre tuve en todo. Mostres. Entonces, claro, claro. Eu son de monte, pero miña molla está aí. Eu prefiro monte. Se teño que elegir un, prefiro monte. Monte. Sí. Eu tamén digo, eu prefiro monte e río que praia e area, dende logo. Pero bueno, mí, dame da costa da morte tendo moito todo, rencor despois. Home, eu teño todo pretiño tamén, pero dame moito rencor despois quitar as areas e andar a lavar as areas, dame moita rabia. Do río casi ves lavado. E por último, e coa corrección sempre digo coa corrección de Pilar Ponte a profa: aldea, vila ou cidade? Aldea. Ata o día de hoxe, ninguén me preguntou a diferencia entre aldea e vila. Nin entre vila e cidade. Pero bueno, aldea, vila e cidade. Hai moita diferencia. Con que te quedas? Nun aldea non hai supermercado, nun aldea non hai... Bueno, depende. Se hai supermercado, non considero aldea. Eu, se hai supermercado, teño un supermercado que é un Nissan que ven ali, sabes? É un Nissan refrixerado que ven ali a ver, sí, vale. Para mediante da casa. No, eu tamén. Quero máis cerca. Eu tamén, furoneta, sí, pero me refiero. Eu, para mí, unha aldea é eso. É un conxunto de casas, con poucas casas, con cuadras, ou mellor un bar. Como moito. Entón, con que te quedas? Aldea. Aldea sempre. Bien. Pois, cale o balance deste ano? Que balance poderíamos facer dende hai un ano que non eras streamer e que te metiche así daquela maneira a xogar o Fortnite e cuns colegas e tal, non sei que, a agora que balance faz? Positivo, negativo? Moi bo. Moi bo. Sí. Sí. Que che trouxo bon o Twitch, que digas ti, Dios, isto todo xente. Debo yo ao que fago. Xente, o que me trouxo foi xente. Xente ca que falas casi seguido. Digo, ti estabas só cando comezou o tema da pandemia e todo isto. Sí, eu vivía solo nun piso aí ao lado do Marineda. Aparte era nun polígono, tampouco tiña veciños desto que sales pola ventana e saludas, non tiña nada deso. Estaba solo. A cacerolada faciela como a mí, ¿no? Ti solo, para claro. As galiñas como monte. Isto cando pasaba por ali despistado. Cando salía o aplauso aos sanitarios, tal, claro, era o solo. Eu xa non salía. Porque para qué? Desde o que che daba vergonza, que dicías ti. Eu estaba na casa e dicía, pero como vou salir a xoito a aplaudir aquí no medio do monte? Calquera que pase vai dicir o tolo este que fai. Pois agora mismo, no medio dun polío. O sea, que estabas ali pretiño do Marineda. Sí, donde está... Hai vivendas ali. Non sabía que... Sí, hai...
nas naves, a según subes para arriba a dirección Arteixo, que pasas a galesinar a Repsol, hai como dúas ou tres naves a mandereita que teñen o piso superior con viviendas. Son dúas naves, creo. Hai catro pisos ali. Sí, sí, sí. Nada máis. Eu, de feito, estaba en riba de un taller. Pues, pues, entón, será dos talleres que quedan contra baixo, contra onde está a glorieta esta, ¿no? Que queda debaixo do, do, do viaduto que vai para venir a Arteixo. ¿No? Sí, un pelín para arriba, onde están facendo, onde fixaron a rotonda esa, un pelín para arriba, sí. Sí, sí. Hai dous talleres seguidos, unha de pinturas, pois... Pues, era moi baratiño, entonces vale, claro, pois... Oye, vin que fixeche aí un vídeo falando da, das canles que se presentaban ou que presentou a xente a proposta youtubeira, ¿no? Y, sí, y vin directo, que non acababas de... Claro, como xa falamos antes de comenzar o directo, ¿no? Que non acababas de ter claro o tema de como se propoñían esas cousas, ¿no? Pensabas que Orgullo Galego presentou eses vídeos, que eu presentara eses vídeos, que outro presentara eses vídeos, claro. Exacto. Y decía, nun momento dado, no, eu estaba vendo o vídeo e di Miguel, di, oh, non entendo como Brais ten dos vídeos chulos que ten, presentou este. Sí. Y eu pensaba dice, que era no, mira, que claro. Ponche aquí o Pablo, dacha benvida, que é o fieiro este. Hombre, Pablo, que tal? Encántame o teu canal. Pablo. Fiel é seguidor que... do teu canal, Pablo? Desde que fixen a tier list, non se sabía que estivo a pasar. Disso falaremos despois. Pero o tema, decía, claro, que a xente propón os vídeos dos youtubeiros e despois a xente vota, é dicir, cada youtubeiro pues, elixe o vídeo que máis lle preste que a xente vote de esa lista, ¿no? E van votando aí, bueno, o caso que solo para aclarar esa cousa. Sí, como che deu pola informática? Pois a mí sempre me gostou o rollo dos ordenadores e tal, é rara, porque unha aldea non tiña ordenador, eu non tuve un ordenador hasta que cumplín desa 8 anos, casi, así. Pero molaban moitos videoxogos, a idea era ser programador de videoxogos, pero claro, despois, cando te puñas a mirar, máis naquela época, tamén tens que mirar un pouco cousas que teñan salida, das que podas comer. Entón, pois, entre unha cousa e outra, pois, programador a secas. Pero sí, sí, desde sempre, desde que empezas a ter un pouquinho de cabeza de que queres facer, sempre me levou a idea informática, sempre. Levou xa vida. O sea, que tes unha cabeza lógica, ¿no? Porque os programadores dice que teñen unha estruturación lógica das cousas. O sea, son capaces de resolver problemas a base de programación, ¿no? Bueno, ou iso aprendiche. Eso tamén axuda moito Google. Vale. Esto porque falla, Ras. Oye, por que Fieiro? Porque non é apelido, teu, ti eres Miguel Ángel Lago Martínez, por que Fieiro? Ah, vale. Sí. Jolín, que guai. Vale. Era unha maneira de tela tamén, comigo. Steven, preparo un pouquiño estas cousas. Tampouco te creas que preparo unha barbaridade nin que o vin todo, porque é imposible. Pero máis en xente que é tan activa como a ti. Pero sí que é certo que acabei nun perfil de LinkedIn aí que poñía que traballaras nunha empresa tal, que logo foche técnico de turismo. Sí. Como foi iso de técnico de turismo? A ver, eu son de Mazaricos, pero meus avós e meu pai van son de Dumbría. A miña aldea está no límite, non? Está a miña aldea, o límite do ayuntamiento. Estás aí, eres marqués. Claro, e do outro lado... Eres marqués, andas... Do outro lado da frontera está o Ézaro, que é a aldea de meus avós e de meu pai. Entón, claro, no Obrán, o Ayuntamento de Dumbría ten o plan de empleo desde fai... Pois mira, non sei que ano pon no LinkedIn, pero cando eu traballei para Dumbría, pois tiña 18 anos, creo, 19. Xa fai 13, 14 anos. E eso, no Obrán, contrataban aos chavales todos. A todos os chavales do concello que se apuntaban, contratábanos. Entón, a mí puxeronme ali como nun quiosquiño que hai ali na playa
Con mapas. A repartir folletos e historias. Claro, ¿no? E viñecha xente, oye, aquí para comer, aquí para ver, para ir para Fisterra, e todos ti tiñele mapita, carretera. Pintarrajeabas ali no mapa. Sí, aparte, era mapas, la verdad que donme pena non atopalos, porque despois máis adiante os quixen atopar, porque estaban moi ben, tiñan todos os puntos de interés da Costa da Morte, todos. Se había un dolmen, se había... Chegou a haber sobornada por baixo da má, sabes? Desto de, oye, se lle dis o meu restaurante en vez de Manolo... No, porque, a ver, nós íbamos ali do ayuntamiento e... Eso estaba por riba nosa. Pode ser que o ayuntamiento lle sobornaran para puñer no folleto máis grande Café Bar Manolo, eso pode ser. Igual sí. No, era todo moi... Explícame... Estaba bueno. Guai, pasáchelo, o sea, pasache un vos verás, así, o sea, vos verás, así. Sí, a ver, os verás tú genial, porque, a ver, te ten en conta, traballabas na playa, porque o chiringuito estaba na playa. Traballabas 4 horas. Era media jornada. Nada máis, era media, porque era moita xente, o tema do ayuntamiento de Dumbría, que ahora xa ten máis fondos, pero daquela, tiña os fondos que tiña, entonces, ao querer a contratar todo o mundo... Claro, ti tens que repartir os cartos que tens. Entón, como éramos moitísimos, pois fixeron así 3 turnos cada día. Traballabas de luns a luns, eh? Pero facían turnos, ibaste cambiando. Éramos un lote de rapaces, que miñola. Un lote deles. E traballabas ao lado da playa, se che tocaba o turno de acabar ás 2 da tarde, levabas un bocadillo e xa ibas pa agua. E xa quedabas. Xa quedabas. Era perfecto, claro. Ou imagínate que che tocaba entrar ao último turno, creo que era de 4 a 8, creo que era. Falo de memoria, fai moitos anos. Ibas... Sí, que as 8 adoitaba ser cando pechaban os da caseta de socorro e todo isto. Sí, era o mismo horario, sí. Entón, ibas un poquinho xantado a un ou tal, dabase 3 trapuzóns e as 4 a traballar. Estaba moi ben. Jo, pois que guai. Eso foi un ano. Solo foi un ano? Sí. Solo foi un ano. Onde estudaches informática? Na Coruña? En Santiago. Na UDC? En Santiago? No. Eu non teño carreira. Bueno, é verdad, sí, é un FP superior, non? Sí, no San Clemente. Bueno, pero eu coido, non sei a quen lle escoitei, non sei se coñeces un blog que había hai anos que se chamaba Guardog e el Mundo. Non me sei. Que era dun tipo que fixera... Pois era dun tipo que fixera... De feito, eu cheguei a pensar que ese Nacho traballaba nunha especie de cousa tipo Inditex ou algo disto. Porque fala dunha multinacional que ten diferentes sucursais, todo o rollo, tal, ten telecobros, ten... É moi entretido de ler. Si lle botas un ollo, además ti que eres informático, vas te rir moito, sobre todo cos primeiros episodios. Porque Guardog... Perro de guerra, Guardog e El Mundo. E o Nacho, pero créeme que botas unhas risas. Despois parou o blog e tal, sacou un libro, parou o blog, porque o blog tiño como terapia e debeu de mellorar, sabes, da cabeza. Entón, pero flipas, está moi chulo o rollo. E molábame moito ver iso. Non sei a donde carallo quería chegar con isto, pero o tema é que tiña anotado aquí a... Sí, vale, que este tipo no Guardog este decía que para moitas cousas salía máis preparado un tipo dun ciclo de FP sí. que un enxeñeiro informático. Sí. Tiña anotado aquí Peña Hígado de Tristán. Por favor, fálame diso, eres un sufridor do Depor. Sí, de feito xa non poden ir, era para ir ao partido dos juveniles que ganaron 5-1 e non poden ir. Sí, son... A ver, este ano ainda non paio a cuota, verdad? Tenho que pagar a cuota este ano. Pero si levo xa... A ver, por temas de que os meus amigos de Mazaricos que están na Coruña traballan con xente que é da Peña, conocín esa Peña. Entón, eu botei moito tempo indo aos partidos con xente desa Peña sin ser da Peña. E creo que foi o ano pasado. Fai 2 anos, foi a primeira vez que realmente pagamos a cuota, fóramos a Santander... a ver o Racing Santander Depor, sempre imos xuntos, pero sí, este ano teño que parar ainda a cota.
É a mellor piña que hai. E sabes a historia tras o nome? No. Non che deu curiosidade. No, de verdade. A ver, supoño que xa porque somos todos os borrachos, pero bueno. No, bueno, eu penso porque era Diego Tristán, un pouco tamén cañufas, Penso. E nós por... Penso que vai por aí. Por facer yo honor a don Diego. Pero non, a verdade é que non... Entendo que como deportivista escoitarás canto sufrimos. Escoitei un par deles e deixei non. Non me... Por? Non son de podcast, eu non... Pon aquí, Xan GF, que hai que contar a historia. Vale, Xan. Pregunta. Hai que contar a historia? Non hai que contala, no. Porque Diego Tristán, sabemos todos como estaría o fígado do Diego Tristán, seguro. Pero bueno. Pues no, o podcast este, a verdad que todo mundo fala dele, todo mundo tal. Eu escutei, creo que o primeiro ou o segundo que fixeran, eu non son de podcast, non me... Non che entra, necesitas apoio visual. Sí, de siempre. De feito, se queres, conto chunga. Oye, podríamos dicir... Contame. En plan de cando estudiaba e tal, que eu estudiar sempre odiaba, o sea, non me gustaba nada. Historia, filosofía, todo isto, pois tamén o peor. Eso era o peor. Para que te gustaba iso? Claro, sin embargo, atopeime un canal que creo que se chama un canal de YouTube que creo que se chama Descifrando a Historia ou creo que se chama papo-me vídeos, pero a dolor. É un canal Descifrando non é, Descifrando a Historia en castelán. Sí. É que Descifrando a Historia é un podcast en galego. No, o tipo ten dous, ten un de guións, agujeros de guión. Xa sei que é. Es outra historia. Esta é outra historia. Ese. Sí, estaba mezclando agora. É un tipo catalán Vasco. Que a min encanta má de guiós. Vale. Vasco, bueno, sí. A min a de guiós encántame. Sí, a de agujero... Agujero de guión. Agujero de guión, penso que... Sí, pues ten unha historia... A min a de guiós... Aparte, mola moito porque o pavo traballa moito os vídeos e debe de ver 10.000 veces as películas para coller todas as merdas que pasan. Claro. Pero mólame moito. Pois ten un de historia. É do de historia, pero papo me vídeos que flipas. Pero que flipas. O sea, dime toda a historia de Roma, toda a historia dos celtas, toda. É papomos, pero nun papel, nun libro... Sí, é que faino moi ameno, joder. Faino claro. Mogollón de ameno con as batallas. Cando che pon a batalla, que che pon o ruidico aí das espadas... Sí, ou un vídeo de APM polo medio, en plan... Han invadido Roma, salcho un mullar de APM. Sí, pero sí, que sí. Me estás contando? Pois cosas así. Sí. É moi... Mola moito. Ois, convertíchete, tío, nun momento dado... Eu entendo que levado polo confinamento e o estar disó na casa, convirteste no DJ de balcón do Twitch en galego. Como naceu? Como foron os primeiros pa fieiro? Xa arrancabas con 3 ou 4 cubatas en riba ou agardabas un pouco a... A ver, a verdade é que a evolución foi moi rápida porque era eso. Era confinamento duro, estábamos todos na casa. Eu creo que xuntouse todos, e a todo o que se tiña que xuntar xuntouse, era en plan, a xente estaba desesperada por festa, eu estaba encerrado nun piso de 50 metros tamén desesperado, era en plan, un día, un sábado, non tiña nada que facer, abrín, tal, non sei que, dunha cousa a outra, e ao final, claro, que eu non vou dicir mentiras, e a min compensábame que flipas os sábados do Pafieiro, a min compensábame tremendamente. Pois adiante, hasta que isto mellore, adiante. Ahora xa non é o mismo, ahora xa cambiou o conto, pero no confinamento duro, claro, é que ti ten en conta. Home, non ibas a ningún lado. Se pode sair a paz, verdade. Claro. É máis, xa non é ser mellor, a paz. O mellor o que tiñas que ter feito era ter alquilado un local, pero o pub de espiritualización aí. Xa, tamén. Pero eu daquela, eu non... A ver, tamén evidentemente que abran os pubs e eso tamén influye moito. Pero é que daquela estaban cerrados hasta os bares, estaban cerrados as tiendas, estaban cerrado todo.
Todo. Sí, estaba prácticamente menos as grandes superficies. Sí, estaba super, todo... Súper e pouco máis. Toda esa xente viña tras, toma 3 euros, pongo a canción, vou facer unha copa, toma 5 euros, pongo outra canción, sabes? Era un... unha desesperación, claro. A mí rendíame que flipas. Joder. O sea, dabanche o este... Como se chaman? Vou poñer aquí o ratón para ver como se chaman. Os bits estes, ou como se chama? Bits, regalar subs, sí. Jo, top. É que dixo vou moi perdido, eh? falache con... Ai, hostia. O Ricón de Dani, non? Con sí. Dani. É Dani, sí. Sí. Digo, falabas contra o final da conversa con Dani... Falabas do extensible. Que é iso da extensible? Pa un gañán como a min, que non me movo aquí moito nisto. A ver, o extensible ti podes facer como quiras, vale? O normal é tipo, vas facer un directo, non? E pos unha duración mínima. Pois poñe hora e media. E a xente se quer que dure máis, pois pos uns precios. Se te suscribes 15 minutos máis. Se me das 10 bits, un minuto máis. Se me das 200 bits, media hora máis. Se me mandas 3 euros por PayPal, media hora máis. E normalmente tamén se pon un máximo. E a carta de precios onde a pos? Pola no Nightbot, falala, en plan, pola na escena sí, tamén, sí, poder chat, poner. Sí. Tipo, son un hora... Claro, era por facer a coño. O que pasa que me dá que temos... Dame que temos un pouquiño de retardo aquí entre os dous e era por facer o chiste rápido. Ah, seguir, sí, no, creo que temos un pelín, eh? Sí. Sí, non sei por qué. E dame moita rabia, eh? Dame moita rabia. Xa me pasou con Kiko da Silva e dame mogollón de rabia porque parece que te piso todo o tempo e parece que quedamos mudos así un cachiño. Ai, Dios. Non me dá máis que disgustos isto. Mira unha cousa, isto tiña que ter sido pa ser ben, isto no seu momento tiña que, eu cando che comentei a primeira vez isto, tiña que ter sido un cara a cara. Sí. Unha cousa cara a cara coa cámara de 360 ali, un par de micros e sí, falando ali pues, en calquera lado, onde me dixeras tamén, ¿no? Porque se non sabedes, os que estades vendo isto, as conversas desta tempada comezaron cunha conversa en 360 graus con Leti da Taberna, nun sitio bastante pouco pintoresco e mesmo cun sorteo que ninguén acertou, nin quixo acertar, porque non houve máis comentarios nese vídeo, pero agora xa foi, agora xa non podedes ir comentar a él, pero podedelo ir ver. Hai un vídeo aí de 360 e teño varios máis, teño outro con Rogelio, teño outro cos rapaces de GZT, e a miña intención era facer outro con Miguel. Pero claro, non puido ser. En verán, non puido ser. Sí, porque os verán son os que son e a miña muller tamén, a mí tamén a muller dime, a ver, xa, Vacaciona un pouco. Entón, isto tiña que ser en directo. Vexo que últimamente dálle moita importancia ás desvirtualizacións. Cales che quedan? Que che leven a vida a facer? Cales che quedan por... Que persoas che quedan por desvirtualizar? A ver, por quedar quedanme moitas. Se teño que poñer un orden, Volk é o primeiro, que quero desvirtualizar, o sea, leva comigo desde que empecé a emitir, creo que no segundo directo que fixen xa estaba el aí, Volk é o primeiro que quero desvirtualizar, dos que me quedan, despois hai moito máis, a xente que me sigue desde fai tempo, pero tamén a xente da comunidade, o sea, a xente da comunidade twitcheira tamén hai moitos que teño gana de desvirtualizar tamén, eh? Pero iso é unha lista enorme, o sea, é que eso, a botar un ano, foron pasando tantas persoas que ao mellor hai algúns que ahora non entran tanto no directo e tal, pero joder, botastes uns meses con eles casi todos os días falando e tal, e tamén che quedan aí, joder, pois Lucía, botei moitísimo tempo con Lucía
estando seguido nos directos e tal, sempre se queda esa espiña de, joder, pois, tomar un café ou algo. Hai moitísima xente, É algo que ten isto. Ponnos aquí, Xan GF, que Volk é omnipresente. Por certo, grazas sí, polo seguimento. E grazas tamén a Bimbo Chungo polo seguimento, que o deu onte despois do patiño, despois do da maza de Eva. Gracísimas por isto. Hai que coller ritmo aquí. Mira unha cousa. Botache agora, canto tempo botache parado sen transmitir? Mirei tabol, de feito. Botei 3 meses. Creo que foron xustos. 3 meses. 3 meses. Fai falla. Agora que se fala moito da saúde mental e de todas estas cousas, facíache falla parar? A mí sí. A mí moito. Sí, verdade? Sí. Sí, xuntáronse moitas cousas, xuntouse moitísimo traballo, xuntouseme a mudanza, xuntouse moito. Hasta aquí. Hasta aquí. Entón, que o que faz cando paras así, vale, nese parón que eu tiven un similar, pois, xusto despois da pandemia, se verán, parei 3 meses case, que só fixen un vídeo cada mes, que o que fixeche? De dicir, porque selfies non fixeche. No. No, a ver, tamén hai que dicir que, claro, eu no verán traballo menos. Eu no verán acabo de traballar ao mediodía. Entón, claro, acababa de traballar, pois íbame por aí, iba a tomar algo. Ao estar teletraballando, tamén podía coller o PC e irme pa casa ou pa outro lado traballar e despois salir por aí. Básicamente, é máis que faz é o que non faz. Ou non rayarte a cabeza, ou non pensar que vas emitir, ou non estar buscando contenidos para emitir, ou non estar, sabes? Máis que o que fixen, foi o que non fixen, o que me dou a vida. Eita, o meu Volgezeta, que 3 meses, que falades do tempo que levas en poder. Eita, o meu mod. É o teu mod, non? Sí, a verdade que quizáis que en... A min dá má sensación moitas veces, non sei se a ti che pasa, que a xente non chega a ver todo o traballo que hai por detrás, mesmo dun stream destes de vou abrir o stream e vou, como que fixera eu, que además estiveras por ali, por iso che falo del, o do Gin Tonic, que fixera sí. O Twitch Tonic este tal, non sei que, unha tontería así, pois eu xa estiven ao mellor pois, unha hora ou hora e algo buscando información para facer un pequeno guión, non iba a ser só tomar un par de cubatas, non? E parece que a xente non lle dá o mesmo valor a iso, ou mellor que a un tipo que se lee 4 libros, ou sea, que lee o mellor un capítulo dun libro e saca unhas conclusións e fai un vídeo, non? Cando o único que difiere, o único que cambia, polo que vexo eu, non? É a materia da que trata cada cousa. Pero, ao final, a investigación e a preparación aína que facer igual. Por moito que despois un diga, no, isto é improvisado, porque sí que é certo, no, ti fas un pequeno guión de como seguir a historia, pero logo todo o resto é o que llevas poñendo ti enriba, no? Penso eu, vamos. Sí, mais non sei como vestí. Eu, por exemplo, tamén, pois mira, a xente pode pensar, pois ti abres un directo, eu que fajo moito, non, que eu reacciono a programas moito. Pois abre a página da Galleja, coño un programa, coño un capítulo fuera. Eu normalmente xa intento botar un ollo antes, en plan, se vou reaccionar a Casamos, xa intento mirar algún que teña chicha, non é en plan, abres unha carretera. Tamén intentas buscar programas que dean xogo para tal, intentas buscar programas que non reaccionou todo o mundo, porque ao final aquí en Twitch todo o mundo viu todo, o sea... hai miles de personas reaccionando a cousas e os grandes e demais. Pois é iso, eu podo para un programa que reaccionaba eu antes, que era de condutores malos canadienses, pois non sei que amo dixera no chat, estuvera mirando capítulos, buscando, porque claro, é un programa canadiense. En español non hai, telo que buscar subtitulado. Claro. Para que estea subtitulado en boa calidad, tuve que ir a unha página destas que non vou dicir cal é.
É iso para poñer tres capítulos. Xangue. Sí, iso para poñer tres capítulos un día, nun directo, sabes? É así con todo, va. Por iso dicía tamén que... Claro, que ao final leva todas as cousas levan un traballo, non? Dicíaslle a Dani tamén, no Rincón de Dani, que claro, que toda a preparación que tiveche que facer para o especial do aniversario, non? Claro, é que iso hai moita xente, só a xente que para por aquí agora mesmo, non? Ou que vexa isto logo en diferido, saberá que sí, que hai un gran traballo de axendado e de todo isto, porque o que quere facer Dani agora no Rincón de Dani, que o está facendo moi ben, eu xa empecéi antes, e sei os quebradeiros de cabeza que dá... cadrar a xenda con fulano, con mengano, logo hai xente que non che quere axendar con máis dun mes de antelación porque diz que se estresan ou lle agobia ou sabe Dios, entón telos que chamar con un par de semanas como moito, despois que che digan que non, entón busca a unha semana da entrevista, busca alguén para suplir ese oco, sabes? Eu mesmo esta, tivemos a que pospoñer, canto foi? Sí. Dúas veces ou unha vez? Dúas veces, sí. Dúas veces, non? Dúas veces, pois puxémola, porque había outra xente que non podía de ninguna maneira nesta tal, dixenlle, jo, Miguel, tío, por favor, tal, xa. E dime, nah, non pasa nada, facémoslo en outro momento, tal, dixenlle, menos mal, porque claro, é que senón xa tería ou ben que poñelas en horas diferentes e facer dúas un día, e non quería voltar a iso, porque eu cando empecé as conversas foran unha diaria, tío, e iso era unha calzada, pero brutal. Sí. Foran 43 a un día cada unha. E falar, e falar, e falar. Si eu podo falar moito, pero claro. Xa, xa. Que va, era unha fumada eso. Non, moito choi, moito choi. Entón, quedanche moitas desvirtualizacións, pero a quen xa tes desvirtualizado que querías desvirtualizar? Pois mira, teño a Xan, que anda por aí. Teño a Gordini, que non sei se anda por aí tamén. Alex Espinaza, que foi fai pouquiño. Almudena, que é unha que vía moito a un canal de Gavia, despois tamén ven para o meu, e a verdade que tamén fai uns meses que desvirtualicei. E despois tamén que hai moitos que son da miña contorna, entón, pois claro, mira, aí está Gordini. Hai moitos que son da miña contorna, entón, os teño, o sea... Pero sí, sí, Gordini, Xan, Almu, Alex, es eso, xa están desvirtualizados. Pois como, digo, como tratas ou como reaccionas aos haters? Sé que tes haters. Sí, ó, teño que ter, como non hai de ter. Pois tú falabas, non sei en que directo fui, non sei con quen fui, que para eso Twitch en Allianz está moi ben, moi, moi ben. Porque se che entra un hater, como somos unha comunidade tan tan boa, tan tan de carallada, tan tal, entra che aquí, empeza a liala, pero ti vas dar pa diante de carallada, os do teu chat van dar pa diante de carallada, ou se aburre, ou... Sei se con Esther... Ah, no, fui na... No Galician Goles. Na de Dani. Eu, si foi na de Galician Goles, tamén lle comentache algo a Dani no rincón, eh? Porque eu saquei na dai. Algo pois... comentache sobre... Pode sobre ser. Que viñeche a dicer que entra un tipo e como ninguén lle fai caso, que ao final aburre se. Sí, é eso, é eso. Como entran a vacilar, sí. como todo mundo empeza a vacilar eles, ou si o rollo, oh, miña, que gracioso eres, madre mía. Oh, preséntate a un curso de monólogos. Ja, ja, ja. Acaban marchando. Sí. Pasame máis no PAF, eh? Pasame. Claro, no, hai que ver, é que habendo copas tamén pasa claro. Moito máis, seguramente. Claro. A xente desiníbese, aparte a maioría da xente daqui do chat non está dando a cara, entón ao final podes dicir, ou sínteste con valor para dicir cousas que do outro xeito non dirías, non? O final é un pouco o que dicía o Carlos García Vieito o de Instant Galego, que dicía que os haters hai que ler e borrar. Sí. Decía, ler e borrar. Nunca contestar, nunca tal. Ler e borrar. El dicía no Twitter, ¿no? Realmente. Sí, mira unha cousa.
Imagínate que agora aparece aquí o Doc Brown, xa ten que estar velliño, xa, porque ainda vin unha peli aí pouco, na de nadie, e está maior o tipo, o Christopher Lloyd. Imagínate que xa aparece aquí no DeLorean, aí na porta da casa, baixa aí o DeLorean, tal, dache as chaves, e diche, Miguel, collo o coche e vai onde queiras e cando queiras, sabes? A cando queiras, podes ir. Xa. Podes ir ao pasado, ao futuro... E podes viaxar no espacio tamén. É dicir, podes ir a un sitio que non seña no que estás agora. Uh-huh. Con quen falarías? A quen visitarías? A ver, esta... Con quen falaría? Con ninguén. Porque... Eu siempre... Isto teño moi, moi claro. Eu se puder ir ao pasado, eu son un enamorado dos dinosaurios. Entón, se eu se puder ir ao pasado, eu quero ir á época dos dinosaurios. Eu quero ver esos animales, quero ver eso. Quero ver eso. O sea, son un enamorado de eso. Ver un bicho de 70 toneladas paseando por lo que dentro de 40.000 anos, 40.000 millóns de anos será Galicia. Eu quero ver eso. É o que máis quero ver. Sí ou qué? Sí. Ostras. Pero moi claro. Tan atrás non me dixera ninguén dir. Sí, teño moi claro, moi claro. Porque é que, ao final da historia, vale, sí, pois o mellor quería falar con Marco Antonio ou con tal, con cual. A historia máis ou menos está contada, a historia máis ou menos sabes como é, pero eses bichos son un misterio tan grande que a mí tenme... Pero claro, non son os de Parque Jurásico, sabe Dios como é eso, sabe Dios como... É algo ainda que é flipante tan... a película de Parque Jurásico. Sí. Digo, a peli de Parque Jurásico, para alguén que lle molen, velos... Sabes, na primeira, sobre todo, na seguinte xa foi en plan, sabes? Xa foi en plan pichipichá, ¿no? Xa fixeron inventadas e cousas raras, ¿no? Dinos aquí, ni. No, non son os mesmos que en Parque Jurásico. No. Os velociraptores eran moito máis pequenos que os que salen en Parque Jurásico. Pero sí que é certo que molaba algúns deles, pues, sí. Velos así animados, moi ben animados. Ademais, estuvo moi guai. A mí molárame moito. Foi unha peli que vin dúas veces no cine, tío. Dúas no cine? Dúas veces no cine. Parque Jurásico, sí. Porque fun primeiro cuns colegas... Porque, eu nadaba. Entón, tiña a peña de piscina, ¿no? A peña do club de natación e a peña do coro da igrexa. Ollo aí, Que fun Ostra. Guitarra e voz doble no coro da igrexa tamén. Ostra. 43 anos dan pa moito, Miguel. Entón... Fóramos os do coro primeiro e despois outro fin de semana que aínda estaba en cartelera fora cos da piscina tamén. Ostras. Vamos, sí, fora dúas veces, vela. Tuvo que ser un choque esa técnica. Pero molara máis dúas veces, vamos. Como? Tuvo que ser un choque esa peli cando saliu visualmente e todo foi... Uf. Claro, eu vina no cine e... É dicir, foi flipante. A parte por que eso era, digo, por eso digo. Date conta que é un maestro... O Spielberg xa de por sí é un maestro contando historias. E ainda encima, claro, tiña unha factura, tío, que traballaban mitá con animatrónicos, mitá con animacións por ordenador, tal. Era unha pasada. Sí. Dinos aquí, Xangueze, que vina, veuna por primeira vez hai pouco. Fai pouco. Ostras, macho. Hai pouco por primeira vez. E non che patinaron moito... Algunhas animacións e algunhas historias que salen ali no ese. Hai que... Dinos Maia Levo aquí, que a mí gustaría me ir a ese tempo dos dinosaurios, pero seguro que gobernaban os mesmos que agora. Esa foi boa, sí. Sí. Oye, podese dicir de Miguel Fieiro que eres prácticamente, porque eu non vin outra canle en Twitch, en galego, que faga tantas videoreaccións como a ti, podes dicir que eres o rei das videoreaccións no Twitch en galego? Da palabra rei a mí non me mola. No. Son no, un pero bueno, que o rei, muy... quen di o rei di o presidente da república. Estou moitas veces en directo, digámoslo así. Unha das canles que máis videoreacións fai. Pode ser a túa. Sí. É algo que non se fai moito aquí, reaccionando e tal, pero non se fai moito en Twitch en galego a videoreaccións, non se fai moito.
Falte. Sí, pero o caso, que aquí a corte do director. O caso é que está tan ben feita que soporta o paso do tempo, non como as secuelas, claro, é que as secuelas, Dios mío. Xa, sí, non entremos nese debate, faltalle por favor. Faltalle vídeo racionar a un Tom Halloween para ser o monarca. Sí, sería embarrada na que te poderías meter xa, Sí, a creo que é que me queda. Do Twitch. Sí, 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 sí. Moito me mola. O príncipe de Bel Twitch. Me cago no demo. Moito mola meterme en como che deu? Oye, como che deu por meterte nesa lea? Na de facer o a tier list? Porque entendo que fixeche ti a tier list. Correcto. Ou xa estaba feita. Fixechela ti. É dicir, o de non vos conozo por min como si pechades a cale, eso é da túa factura. Sí. Sí, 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 sí. Collín as fotos e todo está a elaboración en directo. Teño que, de feito, teño que subir a YouTube o directo ese, quero subir a YouTube. Na, a ver, son moitas veces, é o que diste, preparar un directo leva moito choio. É moitas veces, ou non tens tempo, non tens ganas. Entón, improvisas. E nese momento, non sei como me saliu a idea na cabeza de tier list, e dixe, pois tier list, e a xente que estaba no chat nese momento, pois me lollo moito a idea, e puxeme a facela no directo. Foi unha página de Twitch en galego, baixeime todas as imágenes, todas, de todos os canales en activo, fixen a tier list, e despois tamén, en plan, joder, non me parecía unha cousa moi miña facer unha tier list que fuera moi bueno, regular, aceptable. Non, hai que meter caña, se faz algo, faz algo, non? Hai que darlle o toque, coñero. É por eso por eso salido de aí. Ideas de bombeiro, chamolle, dinos aquí. Sí, sí, tal cual. Ideas de bombeiro. Sí, sí. Foron as risas. E decía que Madialevo decía que moi honesto, que fuche moi honesto. Claro, cabrón. Por certo, eu teño que dicir que non podo ver todo o que quero ver e ese molaría me telo visto. Igual ainda vou ver agora a todo o pasado. E no de subir a YouTube tamén. Digo, as entrevistas de que faz agora por o reto Patreon este, ¿no? Que che piden os suscriptores, pois, estes que entrevistar a fulanito, ou ti propós unhas entrevistas, ¿no? Polo que vin, sí, e vinche, pois, a este ou a este, ¿no? Algo así, ¿no? Falas por enriquecemento propio, por dicir, porque che apetece falar con esa persoa, ou pola cifra, polos números? Pola cifra, polos números, creo que solamente fixen, entre comillas, pola cifra números, Ciro. Polos cartos, pon bol, GZ. Sí. Ciro apetecíame, foi moi difícil conseguilo, conseguiron outros, non conseguín eu, entón iba a facela sí ou sí, pero Ciro sabía que iba a ter X cifras. O resto, no, o resto porque me mola, realmente. Pero é que nunca sabes cal vai ter máis xente ou menos xente, nunca o sabes. O sea, podes romperte a cabeza que despois van vir quen vai vir. No, home, está claro que si soubéramos, no, si fóramos capaces de adivinar que vai traer máis cifras e que vai traer menos, xa todo o mundo estaría arriba de todo, no top de Twitch, ¿no? De feito, mira, de Ibai incluso. Eu a que máis pensei que iba a ter tal, que di aí Gordín, eu que máis pensei que iba a ter é das criptos, porque é un tema que está todo o mundo ahora aí cas criptos a tope, é un tema no que non había casi conversas en gallego, xa nada. Pero buscando en YouTube e tal, non había conversas así a nivel básico de que é unha cripto, porque suben, que tal, que cual. E esa costoume conseguila e pensei que iba a ser bastante tal. E, sin embargo, despois, outro día, traio a Rosa Facal da Galicia Bonita, triplícame a da cripto. Triplicou meus números. Entonces, home, despois de ver todas as videoreacións, Nunca sabes. Xente afeita a ver as videoreacións, querían a ver en directo tamén. Sí, sí. Nada, mas trouxe moita xente ela, o sea, tuve bastantes seguidores que viñan a dredes pa vela ela. Oye, comezache outro día o directo
o sea, o directo do aniversario, o sábado, dixeche que ás 18:30 que ias comezar. Comezache a esa hora, finalmente. Comecei un pouquiño antes porque ás 18:30 quería comezar a charlas. Entón, ás 18:30 tiña programado que entraran xa os de Amongas en galego, entón eu arranquei como 10 minutos, un cuarto de hora antes para presentar o directo, o mítico para que a xente vai entrando, porque xa sabes que desde que arranca o directo hasta que salta a alerta, hasta que vai entrando a xente, sempre pasa aí un tempiño. 15 minutos antes, o sempre sei. Sí, non creo que moitos daqui, non creo que moitos que estén agora vendo este directo saiban se che gustan os chícharos ou non. Podemos, é que é eso. Mesmo, podemos facer aí unha consulta no chat, a ver si, a ver si a Miguel lle gustan os chícharos ou non. Ide dixando por aí no chat as respostas. Despois ao final resolvemos. Pero digo eu, comezache un pouquiño antes, tal non sei que, cantas horas botache en directo? No meu directo botei 10 horas e 55 minutos. Pero despois, estábamos todos no meu directo, fomos para outro directo. E ali botamos como unha hora e pico. Sí, fui unha locura. E despois abriche o PAF. Non, abrimos o PAF, embriagámonos todos no PAF hasta as 4 e pico da mañan, e despois atopei un canal dunha tipa que estaba poñendo música dubstep e tal. Entón fomos todos para ali. Yeah. Entramos, regalei 3 subs e xa fui todo noso. É que tremendo. No, é que a resposta... A resposta cando foi, oi, está, non sei que, non sei canto, pome, sí, pásate, pide unha canción. Dixen eu, non podo, sí. Como digo, Ordini, foi como cambiar aquí, de paz. Sí, foi, é como unha, ao final, si acabas facendo iso, no, é como cando salías, no? Que ibas deste a aquel, daquel ao outro, do outro ao outro, e acababa sempre no mesmo sitio. Ao final ibas cadrando, conforme iban pasando as horas, ibas cadrando coa mesma xente en cada sitio. Sí. Foi literal. Sí, eu se chío que buf. Aquí dinos, eu non o sei sinceramente, dinos Volk, parece mentira, mira, a persoa que máis leva aí, na do Fieiro, en nada. Aquí Xanguef di que os comes, pon que es máis de menestra. Sí. Despois resolvemos estas historias. Oes, e que tal a rapazada de Among Us? De Among Us en galego. Okay. Podes creer que nunca xoguei a ese xogo? Bueno, no. Podes creer que nunca xoguei a ningún xogo? Non. Que non fora o... No, nunca xoguei nin o Among Us, nin... Solo xoguei con Iago do Recuncho o de pintar. Ah. O Pictionary este... Sí, non me acordo como se chama. Pinturillo. O Pinturillo, sí. Xoguei o Pinturillo e a Calma xoguei. E o GeoGuessr, o nome. Sí, GeoGuessr. Estás aí o rei do GeoGuessr en Galicia, Madialevo. Sí, a Madialevo. Eu non son malo, conste, no GeoGuessr, pero... A verdade... non xogo moito. Non me cultivo moito a xogar. Iso é. Pero que tal con eles? Eles son, foi son geniales. Son geniales. Eu aí entrei, non sei, non me acordo como atopar ao servidor ese, non me acordo, verdad? É unha comunidade impresionante, un grupo de amigos tremendo. É verdad que ao primeiro, fai un ano, era moito de entrar, quedar a xojar, xojaba, se fuera, pero ese servidor me durou moitísimo. Era unha comunidade de amigos, xojan ao Among Us, entran a falar, teñen canales de audio, no que entran eles a falar, botan aí falando 3-4 horas, teñen máis xojos, é como eso, é como a... Decíamolo moi ben no directo do sábado, cando estaban eles, é como a... O servidor ese é como a cando te vas pola calle, pasas polo teu bar favorito e miras a ver quen hai. Entón, miras a ver quen hai e entras e tambas unha. Pois o servidor é tal cual. Eu é verdade que o teño un pouco abandonado porque é que non me dá a vida, non me dá para máis. Que si traballar, que si directos, que si tal, non me dá para máis. Pero ten unha actividade tremenda. E se alguén
lle gusta o Among Us, lle gusta xogar con xente a outras cousas, tipo pinturillo, tipo tal, ou lle gusta falar de cousas tal, ten aí un servidor que é moi, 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 moi chulo, moi chulo. Jo, que guai. Ois, dinos aquí o Madialevo que están ideando unhas sesións de GeoGuessr galego. Contade comigo, pa, eu sempre que non teña que cargar eu nada, nin historias, porque eu teño, ao final teño a mazá, e a mazá sí. Cos xogos non se leva alo moi ben. No, no. E aparte teño unha merda de conexión, como estades vendo, que por veces aquí a cousa ralentízase, entón tampouco podemos forzar moita máquina, pero sempre que seña entrar na casa de outro a xojar, sabes? Seguir facendo o que facía de cativo. Oye, vou a casa de Manuela a xogar o Anstrado, vou a casa de tal a xogar a non sei que. Sí, ao final é seguir facendo o mesmo. E bueno, salúdenos aquí Utsamama, Dios, Utsamama, que nos manda moitas emoticonas aquí, a incluso o volcán da Palma, sí, señor. Sí, verdad, canta xogamos nas casas dos amigos, tío. Dinos aquí, Madialevo, que exacto, que canta xogamos nas casas dos amigos. Eu moitas. Eu lembro xogar había un xogo, tío, unha aventura gráfica para Amstrad CPC, que era o que cargaba con cinta, que dio aí bol co pedazo de lobato aí. Ostra, que guapo. Señor, co símbolo do lobeuro. Xogábamos o Amstrad, tío, a unha que era unha aventura gráfica, pero por texto. Tiñase que meter o comando exacto, abre la puerta del zaguán. E como te equivocara, sabes, nun espacio, nunha letra, nun tal, a merda, sabes? Non iba. No fun. E era un rollo, tío, porque cargaba todo. Era super lento. E cando chegaba ao final a primeira cinta, tiñase que dar para atrás. Non é? Unha movida, tío. Pero nunca xoei esas, eh? Nunca. Sei que existen, sei como van, pero nunca xoei. Nunca. Uf. Nunca. É que eu levo che 11 anos para arriba. No, pero incluso, a ver, eu xa xogara. Mira, vou facer un comentario moi de bello. Eu xa xogara a iso cando ti naciche, entendes? Porque eu debín de xogar a miña primeira partida ao que chamaban entón o street poker, que non era street poker nin era nada, que era unha cousa con dibuxos en verde e negro, vale? Eu xa xogara en disco de 5.5. Sabes, destos discos que eran así, que doblaban super fácil, que mesmo rompían, que tiñas que metelo. Sí, tiñas que metelo e darlle a chaveta para que comezara a lelo e tal. Pues un póker metido nese disco. Millerae. Sabes? Nunha pantalla de fósforo negra e verde. Eso foi dos primeiros xogos. Ese é o Pong. Creo que o Pong conectado á tele tamén foi dos primeiros xogos, das primeiras videoconsolas que eu xoguei. Puf. En fin, son un puto vello. Pero tanto non cheguei, non. Ois, dime a min dime Lucía moitas veces, no, que hai mi estrellita, tal, chámame mi estrellita porque estou diario aí facéndome ver, no, diario pues poñendo a miña cara en todos lados, etcétera, etcétera. Que relación de amor-odio tes ti cos selfies? Máis de amor-odio é de indiferencia. Teño unha indiferencia tremenda contra os selfies. Paso deles completamente, o sea, non son nada de selfies, nada. Pero é a cosa, é que paso deles completamente, o sea, eu vou por aí adiante ou... Non é odio. Eu vou por aí adiante, eu vou atento ao que teño que ir e... As fotos que me fajan outros, nas fajo eu. E non teño, sí, porque apenas, non sei se vistes... Non sei se vos fijastes, os que estades aquí polo directo, na miniatura da conversa, que de repente ten dúas orellas, Miguel, donde nesa foto el mandoume unha foto que salía o pelo de alguén tapándolle parte da cara. Tiven que facer unha labor de reconstrucción aí. Esa foto dun paf. Sentime un pouco cavadas aí reconstruindo a orella e tal. Esa foto dun paf de Santa Comba. Flipas. Sí. É que eu non teño fotos, non fajo fotos, non sei, non me fajo fotos. Ai, Dios. É que, Dios mío, como pode ser isto, joder?
A ver, oye, que relación tes ti coa xente de Galicia en goles? Que te chamaron aí pa falar. Pois, a verdade que é moi boa. A xente de Galicia en goles, eu son moi pesado, así. Eu toco todas as portas que hai. Eu creo que non hai porta en Galicia que eu non tocara. Ou lle mandara correos, ou lle mandara mensajes privados por Insta, ou lle mandara por Twitter. Eu falo pa diante, pero a tope. E desde o primeiro momento xeramos todo que sí. Entón, sí, no que podamos tal, fora un día ali falar, cando lle falei para o do aniversario do sábado, foron os primeiros que me dixeron xa que sí, pero en plan, fai un mes e pico. Xa me dixeron que sí, mandoume xa o vídeo de felicitación, tal, e despois chamaronme eles, en plan, queres entrar este sábado? Ás tres e pico, queres entrar, tal, eu, pô, veña, carretera, pa diante. Entón, non sei, levo... Hostia. Non é en plan, levo moi ben son amigos, senón que están aí, sempre. Entón, para todo o que lles pedín, sempre me dixeron que sí. Sempre me axudaron. Entón, eu que sei, teño sei... A verdade é que non estima enorme, porque co que te topas por adiante de indiferencias, de non malas respuestas, pero, bueno, a topar así un programa tan mítico, porque cá non conoce a Alicia en Goles, é un programa que... É o rei do seu concepto tal, é o rei. Que a todo que sí, a todo imos mirar, a todo, se podemos axudar sin problema, a todo. É unha pasada. Estou encantadísimo con eles. Jo, pois que ben. Mira un tema. Contra este momento das conversas, vale, cando levamos máis ou menos unha hora, adoito preguntarlle á xente que canle de YouTube ou podcast, xa me dixeche que non che molaban os podcasts, entón, que canle de YouTube ou é de Twitch? É de Twitch, non ou de Twitch, eh? Que canle de YouTube é de Twitch, podes dicir dúas diferentes, che sorprenderon nestes tres meses que deparou? Ou que canles? A ver, é que o YouTube... Non, dos do rei, non lle gustan os podcasts. Non lle gustan os podcasts. Non... Temolo que... Teñolle que deixar escoitar agora cando salgamos do directo. A ver se lle deixo escoitar un pouquiño dun proxecto novo que teño aí. A ver, que non sala daqui... Que non sala daqui que eu penso que os podcasts son unha mierda ou tal. Non, ao contrario. O sea, que ten que haber aí moi cosa moi, moi boa. Pero a min non me... Fai unha tier list. É que, bueno, xa me meto en berenjenales e era por aí o metro tamén. É algo que non me tira. Canales, é que o YouTube uso moitísimo para música, moitísimo. O sea, para vídeos e tal, pois podría dicir que os que vexo así máis tal son os de fútbol gallego. O sea, fica coa bola, non vale furar, non vale que... furar e a bancada. Sí. A bancada, de Rulli, sí, fico co bola tamén. En plan, estes que che realizan segunda FEF, terceira FEF, que che sempre, incluso máis abaixo, incluso, este fin de semana creo que non vale furar, fui a regional, creo. Creo que fui a segunda regional. Entón, vexo así, eso, é música. Penso que algo houve deso. Sí. Sí, eu creo que no equipo no que xoja a cabo, que é un deles... que creo que foron ali a gravar. Eu vexo moito eso, é sobre todo música, en plan pa música, eso uso moitísimo YouTube. Para canales de ver vídeos en... É que entre que traballas co ordenador, estás en Twitch e tal, non me queda moito tampouco. Moita pantalla de Dios. Claro. Por iso me extraña que non che molen os podcast, tío, porque ti traballando con ordenadores e programando, tenche que prestar moito algo que non teñas que ver. Pero... Se poño un podcast mentes traballo, atendo a podcast. Non atendo a traballo. Ah, vale. Como sea interesante... Mesmo os podcasts de música. Pásache o mesmo cos podcasts de música tamén. Dite que non hai moitos últimamente. Se é interesante, empeza a mirar... Ostras, mira que din, mira que tal. Entón, perdón. Daste conta, non, dos do rei. Eu estou facendo aquí unha labor de derrubo, de acoso de derrubo aquí. De en plan, a ver, oh, pero ti escoitache los todos, sabes? É como dicir, pero escoitarías, non chegarías aínda ao podcast que che pode molar tela. A ver, ojalá tope, pero... No, tes aí,
hai varios que che poden molar. Hai varios que che poden molar. Eu sei, por exemplo, está aí o Amador facendo o tip and trick, o tip tic tic tip and tick, creo que é sobre informática, o tipo informático e toda a pesca, e fai un sobre novas tecnoloxías e todo isto, que pode estar ben. Para alguén que lle mola iso e tal, pode estar ben. Canles de Twitch que vexas cando non estás ti transmitindo nin planeando transmitir? Eu. Pois, mira, eu vexo a Dani, vexo cando podo, que non é sempre, porque, bueno, coincideme xusto no descanso e tal. Con Madialevo teño estado tamén unha vez. O Madialevo que está dicindo aquí que descubreu fora de mapa, e claro, é que fora de mapa é o dos do rei, aí, un deles, un dos de dos de fora de mapa. Sí. Que entrevistei nos na pasada conversa, viñeron María Sabarís e Juan dos do Rei a falar aquí a Lobeira. Pois eso, eu vexo eso, Dani, vexo aí no Walter, me vexo bastante, ainda que máis de fondo que entre atuando. Palermo, que é un chaval do Robe, emite en castellano, pero tamén o vexo bastante. Non te creas que tiro moito máis. Moitas grazas. Voulle dar as grazas a Ciencia e Tal, que nos vende facer unha raid, e que, como teño aquí diante, tedesme que perdoar cando non vexo as raids, porque como teño aquí diante o StreamYard e aquí no monitor teño o chat de Twitch, que é onde me salen as raids, porque no de StreamYard non sae, entón, claro, entérome tarde. Pero moitas grazas a Ciencia e Tal por esa mega raid con 9 persoazas que están chegando por aquí. Dicíanos o Madialevo de fora de mapa, e decía tamén aquí, Xan falaba de aquí hai dragones. Quizáis deses 4, dos 4 que fan aquí hai dragones, de Arturo González Campos, de Rodrigo Cortés, Juan Gómez Jurado e Javier Cansado, que son os 4 que fan aquí hai dragones, eu quedome máis por afinidade, porque me gusta moito o cine, quedome máis co de Todopoderosos, co podcast de Todopoderosos. A min é que me molan moito os podcasts, Miguel, porque podo facer outras cousas mentras escoito o podcast. Ya, bueno. Eu céntrome aí. Pon aquí Ciencia e Tal que tranqui, que a nos iso pasa nos semana sí e semana tamén. Sí, sí. No, é que mal, eh? Isto do StreamYard está guai, pero non está tan guai. Ser usado como podcast ao final. Sí, é que todo pode ser usado como podcast. É dicir, ao final, si tes un stream... Ti imagínate, eu sigo aí, entendes? Ti, si me poño pesado, ti dimo, Miguel? Non hai problema. Eu tô na tua casa, non ti na miña. No, pero ti dimo, ti dime. Xa. E dime xa, De feito, diría, xa, que hai moita xente que ve Twitch en modo podcast. Moita. Ti eso sabíalo? Claro, é que eu, por exemplo, ti mira o que me pasa a min na Lobeira. Eu chego a Lobeira e coa merda de conexión que teño, valorade iso, que teño unha merda de conexión na Lobeira, non aquí estou agora mesmo en Madrid, pero na Lobeira teño unha merda de conexión. E con esa conexión, o único que podo facer en Twitch é poñer o modo radio e escoitalo. E escoito do tirón. Escoito todo tal. Entón, claro, que faz? Pois non vou poñer, obviamente, a InnoWall, que está xogando a un xogo, que só se escoita, ou mellor, a música do xogo, e a él dicir unha frase de cando en vez, sabes? Pois non. Claro, é dicir, teño que poñer pois algo que estén falando, ou alguén que este divulgando, non? Ahora que temos aquí a peña do lobby divulgador científico, pois teño que poñeros de ciencia, ou unha conversa, ou mellor, de Orgullo Galego, ou a de Rincón de Dani, ou tal. E ao final, pois tirar diso en modo radio, se quero ter algo diso. Que normalmente non tiro de Twitch porque teño moito en on demand, sabes? Teño moito pendente de escoitar por detrás, non? De podcast e todo isto. Pero dame rabia porque non podo consumir Twitch na Lobeira. Non podo. Que tamén é bom, por outro lado, sabes? Me cago en tal, chega a fibra a Lobeira, temblade.
Si xa así saturo, imagínate o día que poda subir vídeos diarios, sabes? Un vídeo diario, veña. En fin, Miguel, non te entreteño máis porque xa eu non tiña moito máis preparado. Non sei se tes algunha pregunta a ti. Non sei se tedes algunha pregunta no chat. Facede a chegar xa. Porque senón non entreteño máis a este hombre. Perdeste no directo, meu. A xente está aí cos seus podcasts no chat, están falando dos seus podcasts, podemos marcharte máis seu. Están xa aí falando dos podcasts, sí. Mira, poñen os podcasts no bus. Aquí pon o podcast no bus. Mariña, que pon? Música. Dixo que poñía música. Eu é que para os de ciencia necesito concentrarme, porque as tomo como a clases. Carallo. Ves? Monopolio do podcast. O podcast monopoliza, di mono... Sí, sí, sí. O final, bueno, pues nada, nos vámonos, vale, Miguel. Deixa aberto. Deixamos a xente aquí. Deixamos a xente falando dos podcasts aquí. E xa, non, si eso xa mañá vimos para pechar. Xa mañá pola mañá, cando esperte, xa pecho claro. Todo o tema. Se acaso. Dá xa risa. Bueno, vexo, claro, é que ao final... Ai, é verdad, non lle dixemos a esta xente se che gustaban os chícharos ou non. É que eu xa non sei nin se o digamos, Sabes, que vayan e que vexan ao principio do directo. Home, claro. Eso non, digo eu, non. Non nos faredes ese feo. Non quereredes agora chegades tarde... É dicir, aquí ou se chega agora ou se chegas tarde, porque eu levo dando a turra dende pola mañá. Este home xa puxo un chivo pola mañá, dicindo que iba a estar ás 10 na Lobeira. E xa comezamos ás 12:02. É dicir, más a intro de 30 segundos, más a outra intro de 2 minutos e pico, pero vamos a ver. Hai que ir a primeiro. Non vale. Punto número 1 do clickbait. Claro. Entón... Por un módico prezo, digo, polo eu. A ver, aquí facendo un negocio na casa do outro, pero vamos a... Ves, con esto... Invito a comer o churrasco... Ti daste conta? Invito a comer o churrasco e venme outro. Oye, si queres outro cachelo... Sabes, si pajas, douche outro cachelo. Si no, a fonte é miña. Mándanos. É verdad, con estes rebeldes... Vai ser nada máis. Ai, Dios. Eu non estou tan afeito a lidiar con tanta rebeldía. Pois, estes non hai que nos ature. Home, mirade o pouco heiterismo que teño na Lobeira, que teño un paladín nada máis e non está, oxe, me parece que non está. Vou autorizar por aquí. Non quero dicir que non está e que estea. Eu teño dous que se varían entre eles. Non está por aquí. Non está por aquí. Non está, mira aí. Non ves o meu paladín. Mira o meu paladín. Sí, no, saturando aí, ven. É disti, este fancho aquí... Pois, oiche, pois... Non, a miña fan, non é? Claro, non, pero... Non, aquí fai non porque estás ti. Eres ti, Aí sou eu. Porque a min, Volk ten vido a Lobeira e estar caladiña todo directo, Pois teria que marchar eu. Vaya, por Dios, teño que marchar. Sí. Incitos. No, home, non digo para que marches, pero digo aquí o que chama o demo eres ti, Aquí, eu pasaba por aquí, a mí nada. No, sí. Sí, que non sei por qué. Non sei por qué eres máis respetuoso aquí. É dicir, pero sí que é certo. Eso también... que está máis... Esto me está más calado de Twitch. De Twitch eso encanta. A revolución no chat o tal, eso encanta, me encanta. É que é un Cristo. No, está ben. Está ben. De feito, este está sábado, cando fomos pa aquel canal da chica, esto, o sea, fui entrar aí como cando entras pola casa ramplando con todo, tirando cambios. Entramos, non sei se éramos 4 ou 5, era todo noso. Había 60 ou 70, era todo noso. Viña nai por aquí, tal, non sei que, te mo... Todo noso. Dá justo. Cal foi o rollo que máis... Digo eu, porque a min pasame a veces... Ves, íamos a acabar, pero teño moita curiosidade nisto. A min pasame a veces disto que consigues, pois, o mellor, unha conversa, tío, que diste... Dios, pois...
non contaba que esta persoa me dixera sí, sabes? Uh-huh. E de repente dixi, Dios, esta... A min pasoume, por exemplo, a primeira que me pasou iso foi a de Fede, ¿no? A de Fede Pérez, que dixen, hostia, non contaba que Fede Pérez me dera o sí, ¿no? Entón, pois foi a primeira que preparei en serio de dicir, pois lin moito, ¿no? Busquei moita información para, polo menos, sabes, pois ter de que lle preguntar e ter de que falar. Sí. Cal foi o momento en que che pasou iso, de dicir, hostia, ese momento en que diste, joder, macho, esta peña, tío. Claro, a ver, é que hoy teño dúas cousas. Teño a que me dixo que sí é ben, e despois teño o que me dixo que sí é porque eu non entendo que ten que estar saturadísimo, ten que estar a mil, e ao final non ven. Pero foi o mensaje de sí, conta comigo para que poda axudarche, que máis me chocou e máis me reventou, que foi o de Nacho Carretero. O sea, Nacho Carretero, que é? O creador de Fariña. Aí está, vale, sí. O creador de Fariña. Que de Fariña, da serie. Do libro. O sea, é o que escribeu o libro, Nacho sí. Carretero, o sí. Xornalista, é, non? Sí, xornalista. Vale. E ese dixo-che que sí, e despois non foi, ou foi o que sí que foi? Non, díxome que sí, pero foi todo moi, moi encima da hora para o sábado, e ao final non me dou contestado a tempo. Entón xa non tal, pero falaralle como 3 días antes do sábado, creo que foi jueves ou así, díxome, se che pode axudar nada, avisa. Que encantado. Foi un plan mimo, sabes? Nacho Carretero, madre mía. É que me dixera que si é que viñera, que non contaba para nada, Rosa Facal non contaba para nada. Para nada. E coñecía a túa canle? Nada. Dos que veñen ao meu, creo que ninguén conocía a miña canle. Ninguén. Claro, é que a min pasoume unha historia con Luis Iglesia, cando lle falo a Luis Iglesia, recén creada a conta de Instagram, vale? Pois eu faleille, tá non sei que, para vir unha conversa a Loeira, tá non sei que, e cando ven, estamos falando, non? E diste, ostris, pero este, sabes, por cousas que vai dicindo el, non? Dis, pero este home escoita os podcasts da Loeira, ou veu os vídeos, sabes? Molestouse en buscar, en ver quen era Fran da Loeira, que facía, tal, e foi, a verdade, que eu medrei 400 cuartas, e a quen me pregunta digo, oye, pode ser das mellores conversas, tío, das que máis, sabes, das que máis química houbo, e molou metela por iso, porque o tipo, sabes, o tipo molestou e fixo como quen, sabes, dixo, vou a túa casa, pois vou saber que cociñas, que faz, sí. como pensas, tal, e moloume moito iso, tío. Dá moito justo que eso, medrei. Dá moito justo. Pero a pregunta que che facía antes, a de si facías as conversas, no, polos números ou polo enriquecemento persoal, é un pouco tirando a que, por exemplo, eu fago conversas a que me presta conversar, xa. Sabes? Non creo que vai a traer por aquí a ninguén que pon aquí o Borxa que o Luis é un crack. Sí que é, ten moita corda. Sí. Sí. É que, a ver, é que é un profesional tamén diso, macho. Claro. Ao final. Claro. Eu fago esa pregunta. Pero dicíacho por iso. Sí. É que además enriquecen moito. Eu de feito tiña plantexada unha de Bitcoins co Isaac González, pero de aquí a que a faga será pasado febreiro ou así. Eu falarei, por exemplo, de logo. Eu son un fulano que ten unha cuenta de Twitch, que Twitch non se ve tanto, e teño un Insta personal, e eu falo desde o Insta ou desde tal, entonces claro, a quen contesta, sabes? Eu, se me contestaran todos, tiña charlas para 500 días. Claro, no, terías o problema que teño eu, que vas axendando, claro. Tal, e de repente, pois, atópome falando con Miguel Fieiro, despois de que falache a semana pasada con Dani. Sí, viernes. Claro. E vin a chisme e dixen, vai, xa entrevistaron a semana pasada e ora outra vez de volta. E o mismo me pasou con quen foi? Ah, con Esther. Tivexe a Esther no directo do sábado e eu teño a pa semana. Penso que é pa semana. Xa. Deixademe mirar unha cousa. A ver se non se corta isto todo.
e así xa vos dou o avance do que ven para a semana que ven, porque a semana que ven é doente. No, esta non é, e é este. Bien. Pois estamos con Miguel Fieiro. Pois para a semana, xentalla, imos ter o luns, porque o mércores non podía ser, porque agora mesmo estános facendo contraprogramación, creo, a Esther Estévez. Entón, o sí. Luns imos ter a Esther Estévez nas conversas de Lobeira. O martes temos Patiño en Twitch e o mércores, tachán, tachán, temos ao grandísimo Miguel de Lira. ¿Vale? Mima. Nada más e nada menos. Mima. Entón... Semana top, eh? Así, mira. A parte Esther, que ya acaban de dar el premio. O Miguel Bo, pon aquí Bol. No me acuerdo qué premio dieron. ¿Cómo, ahora, cómo? Un premio tochísimo a Esther ahora. Que... Sí, la cultura este, o premio de sí. Cultura, sí. Pues mira, hablaremos sobre eso. Por eso. Sobre eso. Bueno, perfecto, sobre checadra. Otras cosas, porque será que no hay material sobre Esther, ¿sabes? ¿Será que no entrevistaron veces a pobre de Esther? Yo no miré nada, para do sábado. Otra vez, no miré nada para do sábado. Nada. Fui todo... levache muy bien a conversa, Esther. Da moito xogo. Moito xogo. Dime aquí, o Borxa, aproveita antes de que chegue o gran apagón, pero que o gran apagón a Lobeira non vai chegar, Borxa. Que eu cando foi o como se chama? O a cicloxénese esta, o... Como se chamou, joder? Esta que azoutou toda a zona noroeste. Sí, pero como lle chamaran, joder? O que empezaba por K, creo, ¿no? Como era? Bueno, non me acordo. Non sei, non sei. Eu nisso me fijo, verdad? Bueno, son temporales. A que houve jordísima hai uns anos na zona do noroeste, que en Ortigueira chegaron a alcanzarse picos de 208 km por hora. Bueno, pois esa a min deixoume sen luz 14 días na Lobeira. O Catrina. No, Catrina non foi, no. Catrina foi o Eurocan de Estados Unidos. O Catrina no, joder. No, home, no. Foi, era un nome masculino. A Cagundiola, tamén puido ser, sí. Puido ser... No, o Catriano non foi. Sí, 14 días, xa. E o tema é que claro, 14 días sen luz, sabes? Ao final, tens que buscar a vida e mercáramos un xerador pequeniño. Bueno, pequeniño, de 4.000 vatios. E témolo ali. Sabes, temos o xerador cunha garrafa de gasolina de 10 litros que che dá para... A garrafa de gasolina dache para 2 días ou unha cousa así. Non gasta moito. A verdade é que non gasta moito, eh? Entón, claro, eu río-me do apagón, porque, aparte, a maioría dos coches en España son gasoil. Entón, gasolina non vai faltar, sabes? Non creo que os dos GTIs dea por viaxar en plena carencia de combustible. Entón... Con baixar na bici 6 km a por gasolina e volver para arriba, sabes? Para non gastar o gasoil do coche. Xa sabes, xente, a vivir ao rural. Daquela vou me rireu. Vou facer risas eu, dicindo, ai, é que os demais estaríades facendo cousas, pero claro, estades na pajón, métete nun piso un generador. Non podes. Non. Non podes, onde metes? ¿Dónde metiste ahí un generador? No do vecino. Madre mía, sí, cuidado, 14 días. Urral Gallego. 14 días. No, é que tardaron, mira, tardamos nos en atopar un xerador e fóramolo comprar a Coruña, a un tipo un Leroy Merlin ou un Brico de Pot, algo disto que había en Coruña, fomos comprarlo ali. O cuarto día foi. Pero que o primeiro día eu non podía sair da casa co coche, porque estaba por todas as pistas que saías da Lobeira, había eucaliptos tirados. Claro. En todas. Entón, saiu un veciño coa motoserra e fixo un camiño para baixar a Valdoviño, que é o que teño eu máis cerca. O sea, eu vivo en San Sadurniño, pero a baixada a Valdoviño é a máis cercana, no? Que son 6 km nada máis. E como Valdoviño xa hai pues, supermercados e de todo, pues, non había fallo. E fixo o camiño este para sair. Pero o Nacho, claro, ten un Clio.
e fixo o camiño para sair co Clio, tío. Xuroche que o Nacho debía de sair con 4 dedos por cada lado do, do espello, sabes? Pero que eu tiña que facer números para pasar entre os dous tocos, sabes? Para non rozar o coche. Madre mía. E o, no, o, creo que foi o sétimo día, unha cousa así, trouxeron un xerador moi grande destos de gasoil, puxeron abaixo de todo e engancharon nas torretas que dan luz á lobeira. Pero foron sete días que non houbo nada de luz. Entón, claro, a xente, os arcos pechados, as neveras pechadas, porque perdíase che todo. Claro. Cuidado con chiste. Nos perdemos cousas. Nos perdemos algunhas cousas, sí. Pero o arcón grande nin se tocaba, é que eu nin o abrín. O arcón grande quedou pechado eses catro días que estuvemos sin luz, quedou pechado. E despois, claro, despois o xerador non o tiñas encendido todas as horas do día, non o tiñas pola noite encendido, pa que? Claro. Entón, ti encendías, ou mellor, imagínate, encendíamos dúas horas, parábamos catro. Encendíamos dúas, parábamos catro. Pa que o conxelador, polo menos, fora enfriando un pouco, sabes, mentras tal. Pero sí, sí, sí. Madre sí, prehistoria. No, no, é que parece sí, mentira, sí. Parece mentira, pero pasa moito máis iso do que creemos que pasa, eh? Porque hoxe mesmo estaba, antes de comezar o directo, estaba vendo as comparecencias estas no Congreso dos Diputados e falou o Néstor, no? E decía, mesmo antes del, falou de Valencia. E decía o de Valencia que, claro, é que a xente estaba perdendo a confianza no servicio de cercanías de Renfe porque había hasta 21 cancelacións de servicios cada día, non? E dille o Néstor Rego, dille, pues ustedes están perdendo a confianza en el servicio de cercanías, pero en Galicia no, porque claro. En Galicia non hai servicio de cercanías. Decía, é que non hai. Claro, tío, no. Queres ir en tren en algún lado? A onde vas? A ningún lado. Si, é onde vin o mapa hoxe, sí, que hai, incluso en Asturias hai, en Cantabria hai, pero non hai nada, nada de cercanías, nada. Nada, nada. E o pouco que había, que aínda quedaba o FEBE, sabes? Sí. O FEBE penso arriba, que sí. Sale dúas veces de San Sadurniño, eh? E aínda encima en San Sadurniño temos a historia de que a señora marquesa de San Sadurniño, cando deixou unhas terras para poñer a estación, puxo as lonxe, porque daquela o tren que era de vapor, enchelle de carbonilla, non lle fora encher de carbonilla a casa. Entón, está o tren, entendes? É un pobo pequeniño e está o tren, coido que está a 3 km do centro, unha cousa. No medio do monte metido, sabes? Unha estación ali no medio do monte que diste, e non hai bus, non hai taxi, non hai nada. É dicir, ti chegas no tren ali e como non teñas o coche ali, non, xa non hai. Tens que subirte a un jabalí. Ou paso o chamado este, non é? E que veña algo e te leve. No, ali xa estamos moi pobres, mima. En fin. Sí, verdade. Moito. Eu penso que é un pouco... Na Costa da Morte... Un pouco... Bueno, é que xa é outra, claro. Sí, sí, sí. Me vas a decir? No meu consello hai un autobús a Coruña. Un. Que salas... 8 da mañan, creo. Creo que xa as 8 da mañan. Hai un. Claro, e haberá outro pola noite. De volta. Sí, é un pouco que lle está pasando a Cedeira tamén. Cedeira penso que ten dous buses no día ou tres. E despois, é o que dis ti, miña casa a parada máis cercana dese bus hai como 10 km. Pues claro. Que va. Sí, sí, é unha pasada. No, pero que auténtica pasada. Tamén pénsalo e sería, digo eu, iso pénsalo tamén e sería inviable, non? Chegarlle o bus a todas as casas. No, pero sí. Que o mellor que esa empresa puxera un microbús, sabes, ou algo, facendo unha circular, sabes? Ou mellor unha circular que pase cada hora, un bus pequenico que pase cada hora e colla a esa persoa, esas dúas persoas que queren coller o bus para ir a Coruña. É inviable. E coño, pois co sistema de aldeas que hai en Galicia... Co sistema, claro, sistema de aldeas que hai en Galicia... É moi jodido. De feito, nos ali tiñamos antes o de que iba a xente para ir a Picota, cando estaban os supermercados e todo eso, iba a xente no bus do colegio. Iban no bus do colegio e volvían no bus do colegio. Pero que claro, claro de favor, por exemplo, na nosa parroquia, por exemplo, hai tres nenos, non máis, creo. Entón, hai unha vez que se chevean un minibús ou incluso un taxi. Entón, claro, é complicado. O tema das aldeas é moi complicado. Moi complicado. Pero, sí, bueno, sí, tampouco xuda nada. O sistema de transporte non xuda nada.
Falaban moitos políticos da España vaciada, pero que a Galicia rural, ollo, eh? Sí, sí, e tampouco fai nada, sabes, tampouco fai nada, nin a xente, nin as administracións por mellorar iso. Que va, que va. Ao final, como é posible, sabes, como é posible facer unha casa en calquera lado, si é terreno urbanizable, pódela facer, porque atopa, picas para baixo uns metros e tes auga, sabes, ao final... É o problema, no? Que ao final todo o mundo fixo a casa onde tiña a terra e onde podía, no? Ou onde quería. E claro, tes núcleos, ti date conta, eu sempre o digo, no? Tes San Sadurniño, por exemplo, que ten 97 kilómetros, ou 92 ou 97 kilómetros cuadrados. É un concello relativamente grande, non? E ten 2.100 ou unha cousa así de habitantes, vale? 2.000 e pico habitantes. E, coño, posta a mirar e ten 230 núcleos de población. Claro. Pa 2.000 e pico persoas. Claro, como xuntas todo iso? Si calcularon unha vez a distancia, o sea, o número de kilómetros de pistas asfaltadas que había en San Sadurniño e coido que pasábamos de 1.000 kilómetros de pistas asfaltadas. Tranquilamente. Dentro do concello. Sí, sí, non me vai, é igual. 1.000 kilómetros, eh? Non me vai igual. Eu, cando vou pa Picota, que é onde están os bares, os supermercados e tal... Ti sabes da miña aldea. A miña aldea son 6 casas. A siguiente é unha casa. A siguiente son 3 casas. A siguiente é unha casa. A siguiente son 5 casas. A siguiente é un poquinho máis grande, que ten 8. A siguiente ten unha casa. A siguiente ten unha casa. É así. É o que dis ti. Hai aldeas que están unha aldea no alto do monte e outra aldea no baixo do monte. Por que? Os do alto do monte tiñan ali as leiras e os do baixo do monte tiñan ali as leiras. Entón é o que dis ti. Cada un ten que facer na súa. Claro. Era así, tal cual. Isto todo desaparece, isto todo queda sin xente. O mellor, algo de culpa temos polo desorden, ¿no? Polo desordenado que se fixo todo e tal, pero cona, non sei. Unha cousa é que haxa moitos núcleos de población e outra cousa xa é que, sabes, que o pouco que hai de transporte esteña ata ese punto mal plantexado, ¿no? Xa. Que dix ti, hostia. Sabes, porque sí, eu, por exemplo, a estación de tren teño a 5 kilómetros da casa. Eu barallei, cando fora destinado para Ferrol, dixen, ostres, pues o mellor está ben, sabes, ter unha bici, baixar ata o tren, subila na bici, o sea, subir a bici no tren, ir no tren ata Ferrol, cruzo Ferrol na bici e xa estou no Arsenal. E que va, tío? Mirando horarios, mirando todo tal, o primeiro tren saía de San Sadurniño ás 8:15, unha cousa así. E eu tiña que estar ás 8 no barco. Xa. Entón xa non podía. Xa, desa maneira xa non podía. E pa volver, o primeiro tren saía ás 3. E eu saía ás 2. E que fago? Espero ali unha hora. Claro. De brazo cruzado. É moi complicado. Espero unha hora ali na estación mirándolle pa cara o maquinista que seguramente que está ali aburrido como a min. Si, sí, era complicado. Se estás na Costa da Morte que non hai tren, apenas hai buses, pois xa... É imposible. É que na Costa da Morte eu recordo por miña avoa dende que quitaron o Finisterre, olvídate. Nada, despois ven arriba... Dende que penso que fora Monbus, no? Ou arriba, non sei cal fora que sorbera o Finisterre. Arriba, sí, non? Sí. Dende que arriba sorbeu o Finisterre e quitou todas as líneas, acabou o bus. Porque miña avoa viña en bus. As poucas veces que viña a Neda, viña no bus, viña no Finisterre ata Coruña e dende Coruña no Ideal. Sí, ora, os que hai son porque lle paga a Xunta por telos, o sea, son estas líneas que son líneas subvencionadas... que as teñen porque lle dan cartas a Xunta por telas. Pero nin... Non, claro, porque están subvencionadas. Non ten xeito. É iso. Ti ponte no caso, ti vives en Mazaricos, se tens que facer un trámite a Coruña, tens que ir pola mañán, e baixas a 7 da tarde. O sea, o día enteiro. Para o mellor entregar un papel nunha administración na Coruña. O día enteiro. Non hai máis. Ou senón, tens que vir... a un ayuntamiento cercano, coller un taxi ou chamar a alguén que che vai, é un Cristo. Claro, eso ou tes coche, é que hoxe por hoxe, para dicíamo tamén quen fora. Disto falaba con Noah Chichester, co fillo do americano, o americano este que estuvo dando clases de nativo na Escola Oficial de Idiomas, que cantaba ópera durante a pandemia, non sei se te acordas, que salira na COPE. Que o tipo cantaba ópera. No, non me quedei con... Bueno,
dous americanos que entrevistei durante a pandemia, que un estaba en Estados Unidos, pero mólalle moito e fala galego e todo o rollo, ten ata unha canle de YouTube, e o fillo, que estaba dando clases na Escola Oficial de Idiomas de Coruña, e decíalle, que é o que menos che gusta de Galicia? E decíame, a imposibilidade que teño para... Decía que a imposibilidade que tiña para poder ver Galicia sin ter un coche. Xa, é que non podes. ¿Sabes? Porque non podía. Sen ter un coche ou deixas unha pastaza, unha absoluta pasta en taxis, ou senón nada. Valxe a pena contratar a un fulano que che leve. Valxe a pena. Contratar a un fulano que todo o día che pase. Porque que... Sí, dinos aquí, María Levo. Esto non sabía eu. Ti sabía, Luis, do Pepe Miñones e Plácido Castro, de Corcubión. Que impulsaran... A ver, eu sei que houbera... Eu non sei o nome exacto, sei que houbera, pero eso fora a principios do século pasado, creo que fora. Un movimento moi fuerte para levar o tren á Costa da Morte. Pero non sei se é eso a que se refiere, María Levo. Eu sei que fora eso. A miña... No 40 ou 50... Dica, Miñones fusilaron no 36. Non sei cando fora que había incluso plano, o sea, un movimento para traerlo para facer a línea Coruña-Vigo, creo que era. Baixando pola Costa da Morte. Incluso hai noticias de fai uns aniños, se buscas na hemeroteca, de o proxecto perdido do tren da Costa da Morte, non sei que. Pero non, iso nunca se vai levar a cabo. Non, é imposible. É que agora, é que hoxe en día, economicamente, o mellor xa non é tan rendible. Porque antano, é dicir, noutrora non, se o facían, pois podía ser unha alternativa aos camións da época, que eran, as estradas eran peores, os camións eran peores, entón o mellor un tren trasladando o peixe ou o marisco, pois podía ser moito máis rendible, moito mellor, non? Pero a día de hoxe xa... Non, olvídate. Sabes? Sí, é o que di el. Estudiaran que daquela si quiera, daquela si. Pero... Claro, pero non fixeron, carallo. No. Era rendible, pero non fixeron. Sí. Daría pa Vinto Lobeiras. Pa Vinto Lobeiras. Sí, é que o de Lalín, non sei se alguén... Non sei se alguén da sala veu a obra de Chévere, do grupo Chévere, de Chévere Teatro, que se titula Curva España, que fala precisamente do tren que entra por Ourense e que non pasa por Verín. Que ia pasar por Verín e ao final non pasa por Verín. E, bueno, pois aí estaba un enxeñeiro que se chamaba Juan España ou José España ou Jesús España, non me acordo como era o nome, pero o apelido era España. E matouse nunha curva que había nunha pista que se chamaba Curva España. Víchela, non, Xanje? Pois, entón, estamos nese tema estamos en sintonía. Recoméndovos moito a nova obra de Chévere, a de Nevermore. Tamén está moi ben. Están agora sí, en Galicia. Ahora. Sí. Nevermore. Está moi ben. Nevermore. Sobre o tema do Prestige. Fixeron aí unha obraza. Está moi guai. Miguel, non te como máis tempo, que xa estamos aquí divagando, levamos unha hora e media, non estuvo nada mal. Estamos a isto de sacar o gin tónico. Estamos divagando como melones. Créeme que se o tuvera igual botaba un, ves? Pero é que aquí non teño, tío. Hai que traballar. Fora de... Arrédate. No, que aparte mañá guío, non hai. Que mañá vou pa Lobeira. Despedimos co comentario de Pablo, nada rencoroso, seguro. Encántame o teu canal, Pablo, é super interesante, vexo todos os días, encántame esas charlas de maestros. Pablo, eu digo unha cousa, tío, hoxe entrei no teu directo e a saludar, pero vinte tan metido aí en vereda, lendo coloquendo ese, os comentarios e toda a pesca que dixen, non lle molesto, está traballando, vou non deixar aí... E seguim preparando a miña. Esa talla ris perseguirame toda a vida. Home, eu cando fixera, conste que cando fixera o Moisés Pombo a do YouTube. A YouTube, sí. Eu falara, sí, a de YouTube,
eu dixéralle a Lucía, dixéralle, joder, es que danme ganas a min de facer unha tal, non sei que, e díxome Lucía, literalmente, non te embarres. Díxome, non te embarres, non a fagas, non necesitas facela. Non vale a pena. En valor os 50 canles cada mes, xa está, non te embarres dando opinións. Non vale a pena. Non me quere dir, se tás o lote de xente... Pombo tampouco te quería, flipas. Bueno... Oiche, Pablo, Pombo non te quería, tampouco, a mí non me puxo moi ben, puxome un me. Ademais, que merda de comentario ese de me. ¿Sabes? Ves, o meu sí que tiña gracia. Pero bueno. Sí. É que Lucía é... Di aquí que Lucía sí sabe. No, Lucía é a miña produtora. É realmente a Lobeira Today é un 50% de Lucía. Ainda que ela nunca sae, nunca fai nada, tal, pero ela ponlle freno a moitas cousas que... Sí. Fai falta algo deso, fai falta. Sí. Pablo é o primeiro en poñer de acordo a toda Galicia. Sí. A Nincaña justa, pois entras a ten 50 personas. Fala en Biblia, fala en Biblia, Pablo. Pero que sabes o que ten o Pablo, joder. Que ten unha comunidade, claro, que obviamente interesa o que fala, tío. Claro. É dicir, ten un nicho super cerrado que el di, no, é que isto vais a acabar, claro, cando a xente... No, porque sempre vai haber nova xente que quere facer a oposición, nova xente que quere saber sobre o concurso de traslados, e non lles vai valer buscar o vídeo anterior, no, van querer saber o novo vídeo de Pablo falándolles tal. Claro. Entón, Pabliño, ou o deixas ti, sabes, ou a xente vai seguir tirando dese teto sempre. Sí, porque eu sempre lle preguntaba a miña mãe, mamá, vaca con B ou con V? Sabes? Non collí o dicionario, eh? Lerodoga ou preguntarlle a Pablo, entón. É moi crack, traballa moito. Bueno, señoras, señores, señores, señorus, sería un inclusivo. Lobeiristas, todas, todos e todes, ata aquí chegou a nosa conversa de hoxe con este mega crack do Twitch en galego. Que, danos unha exclusiviña, no? Así, para acabar, que imos ver? Que imos ver na nova tempada de O Fieiro? Ah, exclusivas... Poucas hai. Espera que se quedou conxelado isto. Agora, dalle. Que se podan decir, porque máis ou menos os teño encarriladas, pois Isabel Blanco é moi probable que veña a facer unha charliña. Moi probable. Hostia, moi probable. Ando tamén con Sonda Rúa e... mirando de facer algo. Olé, despois hai outras que me fan moita ilusión que teño empezando a falar, pero non as teño nada confirmadas, entón non podo... Hai unha en particular que me fan moitísima ilusión, bueno. Pero non teño nada confirmado. Tampouco hai que dar moito avance, sabes? Tampouco hai que dar moito avance, non vai a vir alguén que os coñece mellor ou que ten máis má e claro. Faga exclusiva primeiro. Sí. Entón... Sí, pero bueno, esas dúas. Come menestra todos os días, pon aquí. Cada logo con o seu tema. Esta doeu, carallo. Creo que vai facer un podcast. Marcho. Bueno, o dito. Ata aquí chegou a conversa de Lobeira. Como digo sempre, ao final das conversas, vémonos noutra e apertas. E agora, decídeme, por favor, a quen lle facemos a raid. Vou vos dicir, a ver, quen anda conectado. Non sei se non seremos os últimos. Pois está Mosiño ou está a CRTVG. Vos diredes. Decidide, público magnánimo, onde queredes acabar o día de hoxe. Miguel, ti tamén podes dicir, eh? Mosiño, ou sempre lle fago Mosiño. Bueno, Pablo xa sei que vai dicir Mosiño. Pablo vai dicir Mosiño, que a Pablo non sei por qué a Pablo non lle caen ben os de CRTVG, tío.
Pues ven, non, pero no certo va, creo que non teñen nin alertas nin nada, entón vai ser como se non lle faz. Non a van ver, non a van agradecer. Falla, de repente ven xente e adiós. Claro. Damoslle a Mosiño e mandadlle unha aperta de parte de Fran da Lobeira. A miña tamén, que é un crack. Veña, unidevos aí, de parte de Miguel tamén. Aí nos vamos. Hostia, isto... Madialevo ha enviado un chir de 100 bits. Que é iso, tío? Pasta. Isto vai ir nas tomas falsas, ao final. O sea, pasta. Que son bits deses? O bits é o carto de Twitch. 100 bits... Cantos son 100 bits? Eu non teño nin idea. Ainda non parei isto, Espera, que vou parar. Bueno, cando me digas o que é. Logo corto directo. Un céntimo de dólar por cada bit. Un céntimo de dólar por cada bit. O sea, é un dólar. Un dólar, sí. 100 bits. 100 bits é un dólar. Ah, que guai. Mira, Mosiño ha añadido un novo emoticono de seguidor para que lo uses en el chat. Que guai. Bueno, pues paramos aquí o directo. Ok, nada, muy agradecido. Finalizar transmisión. Jo, Miguel, estábamos...